Amadeo Covas ten seguramente moito de si mesmo nesta novela. Amadeo Covas pois, é un proxecto de escritor, un aprendiz de escritor, como dicía Antón Abeles de Taramancos, noiés como a min. Amadeo Covas o que fai é recoller moitas historias de tanto súas, porque non esquezamos que en moitas das novelas que pode atopar hai moita parte biográfica, e as historias que reflicte ven sendo pois tanto anécdotas persoais como de outras persoas que coñece e, por suposto, coa parte de ficción, a parte literaria que toca engadir. Pois dar a coñecer os distintos galegos que temos nesta terra. Non só o galego normativo, que pode ser, se cadra, o que utiliza a narradora, senón o galego das rías, o galego das rías baixas especialmente, e tamén das rías baixas especialmente digo porque de onde son eu. Nas rías altas coñezo tamén o galego que se fala, e con eses particularismos que trato de dar a coñecer para quen non nos coñeza, que os que somos de aquí, os que vivimos aquí, sabemos perfectamente como se fala en función deses particularismos que ten cada un dependendo de onde naceu nesta terra. En buscar facer que o lector acabe tolo da cabeza, igual que acabei eu. Para conseguir que unha historia sexa atraente, tes que buscar esa parte de loucura que teñen que ter os personaxes que interveñen na novela. Seguramente o que busquei, o que tentei conseguir foi destacar esas características máis extremas de cada un deles. É unha novela moi coral, na que, aparte desa narradora, deses ancestros tan presentes, pois todos os que percorren as páxinas o que fan é amosarnos as características máis dispares e máis tolas probablemente dos distintos caracteres humanos que temos. Iso é o que tentei. Tentei provocar con todos estes personaxes e con todas estas maneiras de entender a vida e de facer o día a día de cada un. Tanto a primeira persoa como a voz de unha narradora feminina era un proxecto que tiña dende había tempo que nunca fixera, nunca escribín nin cunha muller contando a historia, e menos en primeira persoa. Foi un reto persoal que quixen asumir, e o lector dirá se conseguín levalo adiante ou non. Os capítulos curtos foi precisamente como algo necesario para unha novela coral. Se te lías demasiado en alongar as historias, habendo tantos personaxes como hai, o único que podes conseguir é que o lector se perda. Entón, tentei non só facer capítulos curtos, senón subcapítulos tamén curtos dentro de cada capítulo, precisamente porque como digamos que este cocemento está salpimentado de moitas anécdotas distintas en distintos tempos, en algún caso, pois se me encho en dar detalles, o lector vai pechar a novela e se me colle pola rúa vai me dar un par de... con toda a razón, por suposto. Entón, por iso foi que tentei facer eses capítulos curtos moi concretos, por suposto, tentando non esquecer que tes que
enriquecer a novela contando algo máis que non o máis escueto, tampouco metendo palla demais, senón facer que o imprescindible estea para que o lector poida entreterse e non perderse, que é fundamental. O único que realmente pretendo é, por suposto, entreter e, bueno, pois, provocar un pouco, facer que a xente pense, non necesariamente porque semellen as cousas sinxelas e se conten así dunha maneira lixeira, pois non quere dicir iso que non sexa importante o que se está contando, inda que sexan as desgrazas que lle acontecen a este avó que, bueno, pois, o único mal que tiña era que lle gustaba máis troulear que a traballar, e que, pois, como a vida non lle deparou un futuro se cadra moi venturoso, pois buscouno el e achouno. Sería criticable máis ou menos a súa maneira de facelo, pero conseguiu levar unha vida que foi a súa, non sabemos se era a vida que lle tocaba vivir ou non. E gústame moito que a súa neta, que é a narradora, nos vai desvelando todas estas andanzas do avó e de toda a familia, con toda a ternura, con todo o agarimo, o cariño inmenso que el ten polo seu avó, e vai ela mesma pouco a pouco descubrindo que un pouco badanas si que era o avó, un pouco trosma, e que viviu moi ben. A min gustaríame que a xente se achegase á novela porque coido que ten un humor moi galego, moi retranqueiro, se cadra un pouco triste nalgúnas ocasións, pois porque para conseguir o que pretende o avó, moitas veces, pois non só el, senón os seus fillos, os seus netos, bueno, fan pois cousas que se cadra non están moi ben, hei de confesar, como isto non o vai ver moita xente, hei de confesar que hai unhas cantas anécdotas persoais miñas, non vou dicir cales, que cada un as coloque como considere, pero unhas cantas delas son persoais, que a miña nai non saiba cales son, por se acaso. Agardo que a xente que se achegue á novela poida pasar un rato divertido que no fondo é o que se pretende con ela.